estaros aquí en este acto, que forma parte de este proyecto tan hermoso y tan aproveitable que estamos llevando a cabo. Estamos llevando a cabo en una combinación, ¿verdad?, de instituciones y sobre todo de personas que están interesadas en la formación de nuestra gente, ¿no? É un proxecto, vamos a decir unhas palabriñas moi breves, é un proxecto no que participa Arquitecturas en Fronteiras, aquí en Marta, o Instituto de Universidad Zalaeta, e contamos con a inestimable tamén colaboración do Colexio do CEIF Labarta Pose de Bayo, con Sinda aquí presente. Eu represento neste caso a Facultade de Ciencias de Educación e concretamente a Didáctica das Ciencias Sociais, e aquí estamos, bueno, pues un pouco representados todos, ¿verdad? Alumnado, personas interesadas, compañeros, amigos e demais. Bueno, simplemente unha palabriña. Sí, pues nada, son representante aquí de un montón de xente que forma parte da ONG Arquitecturas en Fronteiras e que dentro do grupo de educación vimos traballando dende hai moitos anos baixo paraguas, non? Do tema un paraguas ben grande que é o dereito ao hábitat, non? Entón, bueno, pois este ano propuxemos a profesores e profesoras da Facultade de Ciencias da Educación se querían acompañarnos e formar parte deste proxecto. Obvio que aquí están, non? Begoña, seu compañero Roberto, outros compañeros e compañeras que están aí sentadas, que tiraron pa diante, que propuxeron actividades para o seu alumnado e que non só iso, senón que plantexaron romper as barreiras entre a universidade e outros centros educativos, non? Elevar o traballo que estaban a desenvolver aí a compartir, non? A esa aprendizaje mutua, con, neste caso con un instituto que tamén pues, sempre nos abre as portas, que é o Instituto Ramón Menéndez Pidal, non? Entón, nada máis, agradecer moitísimo que aínda se suma máis actores, non? a esta experiencia, e agradecer moito a Sinda e a todo o seu alumnado que este pois aquí. Nada, simplemente agradecer moitísimo o vosso traballo e a vosa apertura. Son Estrella, son a directora do IR Ramón Menéndez Pidal, aínda que casi todos o conocemos como Zalaeta. En este caso, nos teníamos unhas iniciativas, unha colaboración dende o curso pasado con Arquitectos en Fronteiras, que nos fixeron unha pregunta, se queríamos seguir colaborando con eles neste curso, e dixemos evidentemente que sí. E o tema que nos proponían, ademais, nos atraía moito máis, dado que a ubicación do instituto é precisamente a ubicación do antigo Hospital da Caridade. E, polo tanto, Isabel Zendán estuvo traballando precisamente nos mesmos sitios onde hoxe os nosos alumnos están estudando. E nos parecía fundamental que se fixera esa conexión entre onde eles traballan hoxe e o que foi a historia de unha vacina que lle salvou a vida a moitísima xente. Creemos, ademais, tamén que é moi importante que a conexión entre a universidade e o ensino secundario sexa cada día máis fluida e máis ampla e que aprendamos a colaborar e a traballar xuntos. Estamos no mesmo camiño, que son sendas que deben de confluir e, polo tanto, esta experiencia que creemos que é moi positiva para o noso alumnado e creo que tamén para o alumnado da facultade, foi maravillosa para nós. Polo tanto, seguimos abertos a seguir colaborando en sucesivos anos con calquer outra iniciativa que teñades e moitísimas gracias por contar con nós. Sou Sinda do Colexio de Bayo, CEIF Labarta Pose de Bayo. O 10 de novembro propuxéronos facer unha pequena representación de Isabel Zendal. Non tiñamos tempo, era para o 30 de novembro, fixemos o que pudemos. Eu non coñecía a Isabel Zendal, teño que confesarlo. Somente oía falar da expedición Balmis e así moi non coñecía nada. Entón, pois, empecéi a recopilar, bueno, merquei o libro de María Solá, Os nenos da Variola, e o de A flor de piel de Javier Moro, e despois documenteime tamén con Antonio López, que non o coñecía, e, bueno, fixemos o que pudemos en 20 días, porque o día 30 tiñemos que estar aquí facendo a representación. E, bueno, así foi. Gustoulles, e agora aquí estamos outra vez de novo. Esperemos que vos guste, agora melloramoslo un poquinho, porque en aquel momento foi todo moi precipitado. Ahora está un poquinho máis elaborada, máis traballada. A ver si vos gusta e podedes disfrutar tanto como nós, porque eles, a verdad, xa son, bueno, doctores en Isabel Zendal e os nenos da Variola. Coñécenos a todos, son como da familia xa. Vale, a ver si vos gusta. Alá.
Eu son Josep Salvano, o axudante número un do Dr. Balmes. As poboacións indíxenas de América están tan resentidas polas varíolas que morren por milleiros. Algúnas aldeas indíxenas desapareceron do mapa. Morren moitos máis nativos que europeos no mundo. O rei recibiu as súplicas dos gobernadores de ultramar. Están pasando pola maior epidemia xa máis coñecida. O Dr. Balmes é un dos grandes defensores da vacina da varíola e é moi consciente de comprendimento desta aventura. Será un auténtico odiseo que se saíra ben situaríanos nos libros de historia polos séculos dos séculos. Esta é tal fazaña que son home inteligente, ambicioso e de forte personalidade como Balmes pode emprender. Controlará todo el mesmo, evitando calquera improvisación. A varíola foi a enfermidade que máis persoas matou ao longo da historia da humanidade. Os nenos expostos conseguirán cambiar o rumbo do mundo. Amanda Valente, enfermeira, Isabel Zendal. O Dr. Balmes, director da Real Expedición Filantrópica da Vacina. Imos implantar a vacina en toda América, nos territorios afins e nos territorios hostis, aos que poidamos chegar coas súas mandos locais. Difundiremos a vacina e instruiremos aos médicos na técnica de vacinación. Deste xeito, tras nós abandonar a zona, o método quedará asentado. Se non conseguimos difundir a vacina, por todas partes fracasaremos, pero se conseguimos, será o maior logro sanitario acadado nunca pola humanidade. Levaremos a vacina en vivo, nunha cadea, brazo a brazo, con nenos expósitos de idades comprendidas entre os 2 e os 9 anos. Todos serán rigorosamente escollidos para asegurarnos de que nunca estiveran en contacto coa varíola ou a vacina non prendería neles. Vacinaremos os rapaces de 2 en 2 para asegurarnos de que, polo menos, prendan aos 9 ou 10 días das pústulas dos enfermos, rasparemos un pouquiño de linfa para meterla nunha incisión superficial no brazo do outro neno xa. E así ímola transmitindo. A nosa intención é ter vacina disponible en 2 nenos. É fundamental que lle busquemos hospedaxes separados e non contacte os vacinados co resto. Só hai unha persoa que pode coidar como é debido deses cativos, unha muller infatigable e inteligente, Isabel Zendal. Paraíso nesta ciudad. Podemos ter a outro lugar.
Eu son Andrés Calla, teño 8 anos e veño de Madrid. O meu compañeiro é Vicente Ferrer. El ten 7 anos e tamén ven de Madrid. O doutor Edward Jenner extraeu un pouco de linfa das pústulas dunha muller infectada dunha vaca e inoculoullas ao neno xa. Meses despois atacou ese rapaz con linfa procedente de pústulas de variola humana e o rapaz non enfermou. Así se demostrou que o pus vacún era a vacina perfecta. Son Domingo Naya, teño 6 anos e veño a casa dos desamparados de Madrid. O doutor lles di que nos van a vacinar de 2 en 2, pois a vacina non prendera nalgún de nós. Algúns xa veñen vacinados e outros non, a viaxe alterounos moito. Eu son Antonio Verella e teño 7 anos. Chegamos a Coruña en unha caravana de varios carros de cabalos. O hospicio de Madrid está desbordado de rapaces. É moi por riba dos que deberían haber nun espazo daquelas dimensións. Estábamos mal nutridos, mal vestidos e moi mal cuidados. Poucos de nós sobreviviríamos. Son Clemente de la Caridad e teño 9 anos. Fun exposto no torno do hospicio da Coruña e criado en Oleiros. Eu tamén fun escollido para levar a vacinas Américas. Por suposto, son un expósito, pois ni un pai deixaría emprender semellante viaxe ao seu fillo. Eu son Cándido de la Caridad, teño 7 anos e tamén fun exposto no torno do hospicio da Coruña e criado en San Pedro de Nós. Son cortesán e nunca estive en contacto coa enfermidade. Por iso tamén formarei parte desta expedición. Son Francisco Antonio e teño 8 anos. Fun entregado na casa dos expósitos da Coruña polos mesmos labradores que me levaron a criar. Ao cabo de 7 anos fun recuperado pola miña nai, pero só 8 meses. Despois volví ao hospicio. Estou contento de ser un herói porque os expósitos sempre nos miraron mal. Consideran os fillos da miseria, o lixo da sociedade. Eu son Manuel María, teño 7 anos e fun entregado polo cura de San Nicolás a casa dos expósitos da Coruña e criaron en San Pedro de Nós. Ali, hai ben pouco, o iniciaron a persuadir que non merecíamos atención médica, que xa mundo se facía con saltarnos das rúas. Que mágoa, esta viaxe dará sentido e dignidade ás nosas vidas. Eu son Juan Antonio e teño 6 anos. Entregáronme na Inclusa de Santiago. Son de Santa María de Xiá, de Lugo. Crieime en Ribadulla. Outro día contáronme que cando me deixaran no torno traía unha carta atada a orella dicindo que meus pais volverían por mí cando as cousas lle foran mellor. Pero xa fai diso 3 anos e aínda non viñeron por mí. Eu son José Manuel María e teño 3 anos. Fun exposto no torno da Casa dos Expósitos da Coruña e criado en Sada ata os 3 anos. Dentro de 9 días vacinaránme xunto con meu compañero. O doutor Valmes di que é necesario levar a vacina in vivo, nunha cadea brazo a brazo, cos nenos rigorosamente escollidos. Eu son José Jorge Nicolás de Los Dolores e teño 2 anos e medio. Fun entregado con 2 anos e a miña crianza continuou no hospicio da Coruña. Os nenos e nenas expósitos padecemos frecuentemente de tiño, piolo, parasito, baixo peso e ata deformidades por malos embarazos. Son Pascual Aniceto e teño 3 anos. Fun exposto no torno da casa dos expósitos da Coruña e criado en Crentes. Alégrome moito de ser elixido. Tiña compañeiros moi resentidos que sempre estaban enfermos. Pero a travesía era moi perigosa e tuveron que quedar no hospicio. Son Jacinto, teño 6 anos. Un exposto no torno santiagués con unha cintiña azul atada no cuño e criado en Forcarín. Estou triste porque as nenas non poden ir. Tampouco os doentes crónicos e os menores de 2 anos. Os expósitos conflictivos tamén deberán quedar. Eu son Tomás Militón e teño 3 anos. Un exposto no torno da casa.
páginas de familias e criaron arteite. Estou preocupado porque o índice co barco era un feixe de perigo. Haberá accidentes, mareos, pelexas e choros. Son Jerónimo María. Teño 6 anos e veño da Inclusa de Santiago, pero criado en Campo Lamego. Di o doutor que hai que ter sempre vacina disponible en 2 nenos. E que só teremos algo de febre e algunhas pústulas. No barco teremos hospedaxes separadas para que non contacten os vacinados co resto. Son Martín e teño 5 anos. Fun entregado na casa dos expósitos da Coruña polo pediano de Dorneda, que tamén me recolle para criar durante 3 anos. Contáronos que durante moito tempo deberíamos estar nun recinto moi pequeno e que teríamos que comportarnos moi ben sen correr, sen berrar e sen pelexar. Son Juan Francisco e teño 4 anos. Son de Coristanco e fun entregado na Inclusa de Santiago e criado en Abecoto. A reitora Isabel di que os nenos maiores serán tutores dos máis pequenos. Dormirán xuntos e velarán polo que facen e como. Eu son José e teño 3 anos. Fun exposto no torno do hospicio da Coruña e criado en Sada. Cada nos vacine, sairán nos uns pouquinhos grans, que non doi. E deses grans, xa é a medicina para os outros nenos. Son Florencio, teño 4 anos e fun exposto no torno da Inclusa de Santiago e criado en Cesuras. Onde vacinaronme era tal a mi ilusión que ata puede un comedo e non dei un chío mentes que me facían incisión con la lanceta no brazo. Son Vicente, María, Sara e Benigno. Teño 3 anos. Fun exposto no torno do hospicio da Coruña e criado con un escrito de compromiso de recuperación por parte dos meus pais e criado en Arteixo. A mí tamén me vacinaron onte, porque hoxe sairá a expedición. Como xa estamos inoculados, criáronos do resto, controlándonos cada hora. Eu son Benito Bello, teño 7 anos, son o fillo de Isabel Zendar. Ela tamén será nai de todos os meus compañeiros. Será cuidadora e enfermeira. Será imprescindible a súa axuda, rectitude e firmeza. Contribuiremos todos ao progreso da ciencia. Eu son Isabel Zendar. Nací en Santa Mariña de Parada, unha aldeíña de Ordes na provincia da Coruña. A miña familia sempre foi pobre de solemnidade. Eu traballei moito para convertir a casa de expósitos nun lugar acolledor e digno. Como sería a miseria en algunhas casas cando os pais de algúns rapaces pensaran que na Inclusa estarían mellor? Pobres pais e pobres fillos. Por iso, cando o doutor Balmis nos propuso formar parte desta viaxe, nin o dubidamos. Dixéronos que os rapaces que participen nesta expedición terán un futuro asegurado. Comprometéronse a que non lle falte nin alimento nin roupa na viaxe e que unha vez en América teñen unha educación e un oficio. Podedes imaginar como sería cruzar o océano con 22 rapaces a bordo, chorando, pelexando, escapando e enfermando. Pero unha vez rematada apenas a viaxe, as cousas non foron como lles contaron. O doutor Balmis reclamou os beneficios que lle prometeron, pero as autoridades locais internáronos nun hospicio donde vivían mal alimentados e moi mal cuidados. Os máis afortunados foron adoptados por familias mexicanas. Pero grazas a estes expósitos que saíron da Coruña, poidemos difundir a vacina en toda América. E isto foi un gran logro sanitario. 200 anos despois, a varíola xa non existe. Foi en 1980 cando a Organización Mundial da Saúde declarou o planeta Terra zona cero de varíola. Todo isto foi posible grazas ao labor titánico da Real Expedición Filantrópica da Vacina. Eu son o médico Poxa Ruibanes, colaborador de Valve nos procesos da vacinación para manter activo o virus da vacina o virus da varíola. O 30 de novembro de 1803 partía do porto da Coruña a corbeta María Pinto. Comezaba a travesía da Real Expedición Filantrópica da Vacina, dirixida por Francisco Saber Balmis e financiada por Carlos IV.
Esta sexta demostrou ao mundo, hai xa 200 anos, que a inmunización perfecta contra as enfermidades contagiosas é infectarse estando xa co mesmo mal que se quer evitar. A vacina viaxaba viva e activa mediante inoculacións de brazo a brazo que garantiron os nenos reclutados para a expedición. Os grandes heróis desta expedición foron os expósitos con idades entre 2 e 9 anos que posibilitaron que garantiron a cadena de transmisión da vacina. Cuidar dos rapaces que levaron a vacina da varíola dende a Coruña ata México foi responsabilidade directa da que foi considerada a primeira enfermeira de sanidade pública, Isabel Zendal.